o Centro de Maiores de Castro Verde recibía hoxe os primeiros residentes. Entre este martes e o mércores van ingresar 10 persoas. A súa incorporación e a dos traballadores esta se a levar a cabo tra lo resultado negativo das PCR previas e baixo rigorosas medidas de prevención e contención da COVID-19 que incluen a non presenza de equipos de reporteiros. Residencial O Castro conta con 30 prazas asistenciais e 30 postos de traballo directos. Nas vinteiras semanas continuará o ingreso paulatino dos maiores, dependendo da evolución da pandemia e da adaptación dos usuarios iniciais. A deputación fixará, coas autoridades sanitarias, o calendario de vacinación neste centro.